A Consellería do Mar elaborou un informe que constata a caída da facturación do marisqueo en máis dun 77%. Estes datos avalan o cumprimento do requisito para acceder á prestación extraordinaria por cese de actividade que prevé o Real Decreto de medidas urxentes para afrontar o impacto económico do coronavirus. Como o Real Decreto que establece o estado de alarma no país no seu artigo 17 reconoce a posibilidade de acudir a un cese de actividade sempre que as perdas económicas sexan un 75% inferiores ao semestre anterior, nós temos elaborado este informe no que se xustifica que tanto o marisqueo a pé como o marisqueo a flote como os recursos específicos teñen nestes momentos unhas perdas superiores ao 77% con respecto ao semestre anterior. Mar xa remitiu este informe a varias entidades que lles solicitaban o peche xeral da actividade marisqueira en Galicia. Lembran dende a Consellería que esta decisión non compete á Xunta, posto que o marisqueo non está entre as actividades suspendidas polo Goberno Central. Son as propias confrarías as que poden solicitar o peche ou adiamento da actividade no marco do seu plan de xestión e a Consellería editará a resolución específica para cada solicitante. Unha vez completado o trámite, os afectados poderán acceder á prestación.